Bueno, que puxeches aquí? eu que sei, non teño ni idea. En Luar pasan cousas inexplicables. Ou non sei se terán explicación. Mira, chamada a tele. A ver, atención, pagamos silencio a ver en que granxa entramos agora. Hola, boa noite. Hola. Sí. Hola. E agora, como é? Hola, ¿qué tal? Moi ben. Son Ismael. Sí, hola Ismael. Queríamoslo facer ao revés. Primeiro queríamos conocer o animal e logo Ismael, pero bueno, tampouco pasa nada. A ver, Ismael, onde estás? Pois aquí ando, aquí en Monterroso, aquí na miña terra. Ah, en Monterroso. Moi ben, un saúdo para Monterroso. A ver, e que animal querías ti? Pois eu pago o gato moi ben. Oh, gato. A ver. A ver o que di o xurado aquí. Veña. A ver que opinas, mira, a verás. Ah, pois sí que está moi ben. Sí, no, sinto incluso que me rabuña, verdad? Sí, sí, como se che fixeran así. Este é bravo, É bravo, sí, estaba notando as É como pezuñas. se che... Sí, tal cual, Moi ben, Ismael. Tes gatos, claro está. Home, claro, eu teño un gato e un can aí que chamase Duque e mamalle un saúdo tamén. Un E a miña muller Lucía. Duque, quen é? O can ou o gato? No, Duque é o can, Xa te mandei unha foto por aí tamén, para ver se te podía ver tamén. Pasaches por alto que dixo é a miña muller Lucía. Si meteu a muller no medio que eu pasei así sin facer moito porque dixe non sei que quiso decir, pero bueno, por si acaso me meto nun xardín que igual non sei sair del. Bueno, No, quen se meteu foi el. Bueno, que oye, que moi... Dime. Somos veciños, que ti vives aquí cerca nosa tamén, que eu teño un piso Non na desveles. No, pero non en Monterroso, xa estaba eu ahora, non sabía que tiña un piso en Monterroso, eu. Ti debes de ter máis de un, pero non o contas. Ti vives na Coruña? Sí, non vivo, a ver, nós somos de Monterroso, pero temos un piso aí na Coruña de estudiante. Os de Monterroso, claro, tedes pisos por todos os lados. Bueno, Bueno, pois salúdame cando me vexas, Isa. Ti fai mo gato e xa sei que tes ti. Perfecto. Bueno, gracias, Isabel. Gracias a ti, muy amable. A ti, gracias. Bueno, y todo esto... É que eu non sei que é esta trancallada. Todo mal, que Claro, de que iba a ser? De que vai toda esta espera que vou trancallada? facer o paseo por diante da Aitana, que lle gusta moito esta camiseta. Adiós. Perdón, Non fai falta provocar, xa decía eu. Chao. Aitana ten unha certa alerxia. Adiós. Ten unha Home, certa... que é iso de traer tanta camiseta do É Celta? que ela se está nunha mañá non pode estar en Claro, Coruña. non pode Ela ser, vivir. no. Costa Coruña é o distinto. Botan Nós a rolos polas costas. Somos universais, pero claro, ali. Sáqueme eso de Bueno, diante. que pasa con estas Que camisetas? pasa? Pasa que me estou preparando para o partido de mañá. Na Televisión de Galicia. Na Televisión de Mañán Galicia. ás 9, Sporting da noite. Decisión, Deportivo da Coruña. E está todo o día perseguíndome con esta camiseta. Trouxeste desde unha peliculiña para que eu entenda o que vai pasar. Sí. Eso é. Vemos Millón la peli. de veces. Veña. Vamos la peli que nos traen aquí, a ver, Marcos e Carla. Do partido de mañá. Que en galego ves o partido con esta camiseta. Sorteamos esta camiseta. Entre todos os comentarios en galego vou sortear esta camiseta do Deportivo, vale? Non te rindas, porque... Pero que te son? Que pareces unha filla perdida de Diego Tristán. Estou ensaiando para o partido do sábado, porque vou ver ao meu Deportivo. Ya, pero o partido de Sporting Decisión Deportivo non o vas poder ir a ver. Pero podo velo desde Galicia, que por iso votan na Televisión de Galicia. O sea que todos os galegos poden ver o partido do Depor ás 9 este sábado 28. E os asturianos tamén, na galega.gal. Así que os asturianos poden ver o partido na galega. Pois vouche propoñer un reto. Ver o partido do Sporting Decisión Deportivo con esta camiseta. Nin de coña. Se hai máis comentarios en asturiano que en galego, ves o partido con esta camiseta. Pero se os hai en galego, que son maioría, porque os do Depor son de maioría, velo como ti queiras. Que che parece o reto? Trato feito, veña, home. Sí, está cerrado, non? Isto está cerrado e ganado. Xente do Celta, do Madrid, do Barça, do Córdoba, todos, poñede no traductor galego-asturiano e poñede aí comentarios en asturiano a rabear. Entre todos os comentarios en asturiano, sorteamos esta camiseta. Perdón, eso válese. No, é para fastidiarte a ti, non te confundas. Pois moi ben, pois eu vou facer o mesmo. Entre todos os comentarios en galego vou sortear esta camiseta do Depor, que está nova do trinque, que merquei na hoxe para ver o partido do sábado. Vaite preparando, porque este sábado ás 9 na Televisión de Galicia, Sporting Decisión Deportivo, e na túa casa. Mañá pola Televisión de Galicia, Sí, ás 9 señor. da noite, Sporting Decisión, e a máis con reto de que camiseta... Pouca broma, eu pensei que Aitana. gañaba e hai moito comentario de asturianos en TikTok. Botádeme unha man. Pode participar Aitana. Home, Aitana sí, pero
Si fai comentarios en galego, igual sorteaselle e A do pode Depor. tocar. E se fai en asturiano... Aitana, ven, a do chame, que España. chamo Aitana. tú para lavar e dou, chame. Aitana, ven. Ven. Que no, Marchou que no, pa- que no, que no. Marchou pa viejo. Carla. Escopeta. Vou aí, a ver. Vou. Ven. Ven. Esto No, como materiales que sálvame. marcho. Date, ven. No, ven. no. Carla Marcos, ven aquí, A vamos ver, a sacar a home. Aitana, que non quere... Para ver, cal é o problema que tes? Que creo que na etiqueta leva un poquinho de cor azul celeste do Celta tamén. no teu honor Na parte- fixeron así. Sí, fixeron así. Queres esta? Claro que quiero esta. Así é, claro. máis asturiano. Vale, moi ben. Mira máis, Bueno, veña, vamos. Cousa. Mira que é rabiosa. É que como son as rubias. É de verdade, xa che dixi, non traes unha presentadora rubia. E ti que sí. Bueno, mañá que gane o mellor e que xexe o Depor. Home, Eso claro. é... Cuidado, Bueno, veña, a ver, que toda esta trangallada que me trouxestes? Ah, ti sabes o que é o dogging? Sei no eu. O dogging. O dogging. Que é? É unha postura sexual. Non, non. É o perrito, digo. Non lle fagas caso, non. Dogging. Dogging. Callo, dogging. Dogging, non. É unha cousa que está de moda en internet. Sí. Que é Sí, está de moda en internet. Porque... pasear o can Eso... sin can. Pero eso é outra cousa. Eso exactamente é Hobby. hobby dogging. O dogging Hobby é dogging. Que non vos actividade enterades. sexual ao aire libre. Efectivamente. E o hobby dogging é o que acabas de decir. Pero o dogging... Pois nós imos facer dogging. Ponte como que... non dixen Marchar nada. ao final. No, É vamos que a Bueno, hobby non dogging. sabedes falar con propiedades do Depor, entendes? Non vos... Apagad non as sei cámaras, que que vos a pasa. chiquita esta... Hai que buscar as cousas en dicir catro internet, cousas. Bueno, hai veña. que, A ver, logo, a ver. documentarse un pouco. Vamos facer entón... A ver, vamos facer Veña, entón... Imos facer o que Isto diga. está de moda agora. Exacto. Sabían que hai xente que vai Ti paseando... tens unha correa, non? Temos Sí, aquí a correa. explica. Bien, temos aquí a correa, pois ti saes a pasear co can Pero será... sin can. Entendes? É como Pero ir á digo, será ao praia sin revés, praia. no, porque o cal levase Ai, por bueno, por arnés, é bonito, non? claro, sí. Entón a xente vai así pola rúa. Claro. Sí. A ver, que suba xente aquí, Claro, veña, mira, que eu quero... collemos aquí xente de aquí, veña, que veñan A aquí. ver, por favor, a ver, alguén que se anime a facer hobby dogging. Hobby dogging, Outro máis, chámase. hombre, que veña outro obligado Oiga, máis. que non estamos de Dale aí, broma, dale que aí. isto é unha moda, non sei Ah, onde estás se aquí. ve. Desde Esas logo, modas son estas, gallos. desde logo unha coruña non o vin Vale, facer. vos tedes que Xente coller- levamos todos can. Pois en Vigo menos. Bueno, pues tampouco. En Vigo non levamos nin can. Bueno, a ver, a quen lle dou? Toma. Vale, A xa ver, e en temos que aquí os consiste o que vai obligados, dicer? vale? A ver. Explícalle aí. Non, Primeiro non te- marchar. Que vai ir marchades pa... Que dale, que... Primeiro de todo que se conozcan os cans. Non vai así que haya problemas. Aí. Vale. Quieto. Sin Hai pelear. que chamar a Otavio. Quieto. Sin pelear. Aí está. Isto Sin acontece, pelear. de Vale. verdad, ui. Bien. Pois que hai que Agora, facer? o que ter que facer é un por un facer o noso circuito de agility. Ai, É complicado, Ah, Cañoso que eu facendo. De agility. E depois, ao chegar aquí, Quen vai primeiro? ao chegar á farola, tendes que Ti como- esperar a que o can faga cacolas. Correcto. Como estamos na galega, merda. Sí, e hai que recollelo. O que cago o can, recollедelo ca bolsita. como te chamas? E listo. No. No, e o can chamase... Bueno, que terá un é un nome, nome moi bonito. Karski, como se vai chamar? Este chamase Duque porque me inspirei no de... Duque, veña. A ver, Se inspirou. pasa a Duque, a Duque. Ai, cuidado que me morde. Veña, e ti vas detrás, non? Veña, aí vai adiante, moi ben. Mira que educadiño tes a Duque, cara. Moi É un- ben. Pero é unha Estupendo. competición, hai que ser rápida. É un perro pachón. Rápido non vai. Hai que ser rápida. É que o can é bello, eu Este creo. can- Mira, caramba, Oye, moi vale, ben, un contra aplauso, atrás. ben. Espectacular. Ahora te lo que le Pono va a a facer cacola, farola. pono a facer cacola. Sí, claro, é bonito. Claro, e acto seguido, Mira que ansia lle dá. no que é o que hai que facer. Moi ben. Toma. Moi Camán ben, no. Moi ben. Recolle, Día non do seas camán, porca, hai que en recoller. principio Unha cousa, non leva botella de agua. Hai que multala por eso. Pero bueno, Ala, por mul- esta pois boca. xa, Vale, descalificada. correcto. Como te chamas Moi ti? ben. Pedro. Pedro e o can? Hai can Pego. 16. Hai can 16. Veña, pasealle a can. Cuidado cos tiróns de hai can, Atención, porque aí vai. Está, mira. Que sabe está tan É ben bravo educado, este. Moi ben. Te tira. como lle Este paseo aí. caga ao dueño, me Hai parece moito a mí. que educar aí, atención. Moi ben, Aí van as cacolas. Ahora non agora. teñen ansia ninguna, nin os chavales, nin os Hai cans. que recoller, Este Dalle está a bolsa, furricado, aí, Leva vai. sin salir... Este vai che dar traballo. Moi ben, estupendo. Pois isto está de moda en internet, que che parece? Como está internet a cabeza? Pero internet onde queda? Onde ven quedando isto? Está longe de Galicia, isto como é? Tirando pa Ourense á dereita. Porque eu nunca vin isto por por Galicia lonxe, diante. lonxe. E como te Está chamas? lonxe. Sabela. Sabela, e o can? Jazz.
Jazz. Ya, qué bonito. Jazz. Jazz. Ah, como música. Ah, vale, vale. A ver. Como vai Esta jazz. ten un Muy bien, chihuahua. mira, ahí va Noel. Noel, he dicho. Bueno, vai jazz guiando. Favela, dice. Moi ben. Vaya, virouse para atrás. Mira, Bueno, vai para atrás. bastante ben. Moi ben. Muy bien, fuerte aplauso, claro. Muy Bueno, que bien. espetáculo. Bravo. Y ahí está. Ela non lle mira. Hai que Ai, darlle moi intimidade. ben. Moi boa textura, Come comida da casa, home. come Bueno, comida da queridos casa. amigos todos, non crean que isto é un invento dos guionistas. No. Isto acontece no planeta Terra. Sí, sí. A xente, E hai non sei, concursos. oye, e se a xente é feliz e algo aporta, encantados da vida. Aitana fai nos Queren domingos. subir vostedes a facer un pouco? Vámonos ir a claro. publicidade. Vayan subindo. Veña, vamos Volvemos de facelo. contado que vamos a Oye, empezar recantos. Non faino aí, perdan o que ven logo dos anuncios. Non perdan. Subide. Gracias. Recanto de Arousa representado por Lu y luego será o recanto de Rocío que Lugo. representa a Lugo. E un dos dous se clasifica de xeito automático esta noite. E outro, Van a decidir nadita. vostedes, van a decidir o xurado e os compañeiros. Así que atención, que esta noite fotos de mascotas, a ver que nos envían, que son graciosas, A ver que temos por aí. Oi, que miau, aí, atedes a Beiras. Beiras, o gatiño locutor de radio. Ai, que por fotaza. favor. Mira, perrita da Ana e a potra Zuria, un De un aniño. añín. Xena, Mira o gato. Cuidado, aí. Canta xente ten gatos. sí. Outro gato, Luis. Luis, meu pai Rafael dende Gustei, en Ourense. Moitas grazas, moi ben. Yes, o can coruñés, o maior fan do recanteiro Fran Vázquez, moi ben. Bueno, mira, está clasificado, Fran. Esta noite saberemos o segundo clasificado. Moi ben, moi ben. Ai, aquí tedes a Pipo. Mira que mono, Pipo. Co seu peluchiño. Que mono. Ben guapo aquí. Sí. Moi ben. Pois algo nos teñen que decir os amigos Marcos e Carla. Todo mal. Pois hoxe o luar vai de bichería. E a mí se me preguntades teño clarísimo que animal me gustaría ser. Home, tía, todos, querería ser ternera gallega. Eses animais viven mellor que gallos. Eso que traballas un día a semana, cuidado. Pero non, estes animais están todo o día en prados verdes, dándolle aire fresco na cara, alimentándose con leite materno. E iso notase na textura e no sabor. Cando sacas ternera gallega a túa mesa, cala hasta teu cuñado. E non é bonito eso. Eso é precioso. O que pasa é que tens que poñer un produto de calidade, claramente. E como sabes que un produto é bo? Pois fixándote no selo da IGP. A IGP de ternera gallega indica que o produto é da máxima calidade e que procede das nosas granxas familiares. Que significa isto? Que sabes o que estás comendo. Que hoxe en día iso é un luxo. É un luxo total. Estes animais están controladísimos. Teñen máis control que Zinedine Zidane. E ainda che digo máis, teñen vitaminas, proteínas, minerais. Ti vas ao médico, dixe que comes isto e non cho quita, dixe, come máis, por favor. Sí, é É verdade. que apostar por ternera gallega é apostar polo noso campo e o noso futuro. Ternera gallega para nós é a mellor carne do mundo, porque todo é mellor cando está feito, Ah, galega. claro. Bueno, a ver, é un talento que tiñades por aí localizado. talentazo. Que non sei Temos que me un dixo. talento. Oye, ti non sabes o que localizaron este... No, Bueno, a ver, a que ti localizas? sabes que sempre temos trangalladas. Sempre. A trouxemos a Aitana, imagínate. Trangalladas. No, sempre temos trangalladas. Pois É de hoxe... verdade, este xente, eu non sei por que Eu, a lles verdade, pagas. pode ser unha trangallada ou non, non teño claro, a verdade. No, Porque nos dixo... Pero esa é a incógnita. Iso é unha Que vos incógnita. dixo? Porque nós dixémoslle, tes un talento, dixo, sí, comprobámoslo, non. Non lle No, dixemos claro. faino. E que Pero dixo? a tracallada son eu, despois. Que suba, que Onde está talentosa. o noso talento? A ver, Está aí, vente. Talentosa. ¿Cómo te chamas? Zaira. talentosa non A ver, ven significa para Zaira, aquí. ven pa aquí, a ver E se ti é verdad. Ti que lle dixeches? A ti preguntaron e ti que contestaches? Que preguntaron por algún talento y pues fui muchos años bailarina y dije, hombre, tengo que aprovechar el momento. Pero bailarina Pero elas de non... Bailarina de ballet y de contemporáneo. Necesitas algún tipo de música? Vas sin música? Como música lírica, sí. Música A ver. lírica, temos desto. Javichu, temos... A ver... Esto é lírica. Esto vai a caída, como Esto que é ti, Star verdad? Wars, Sí, o qué? esto vai a caída. Vos non probache de nada, nós tampouco. No, pero a que dá a seguridade? Ela fala con seguridade. Sí. Ten sudadera de bailar. Sí, Vamos, e quitou estás- os zapatos. Eu, pa min, bailarina. Estás preparada? Veña, non fajas xa está, é talento. Ahora hai que verlo, ahora hai que verlo, hai que verlo. Sí, Bueno, bueno. veña, Aquí hai que vale. sudar a camiseta. Perdón que xa se me foi o nome que eu a estas horas xa non... No. O teu nome? Nada. Zaira. Zaira, por favor, adiante.
Vamos a ver, Zaira. Ya, falle falta sitio. Bien. ¡Opa! Bueno. Eso merece un aplauso. ¡Qué maravilla! Sin preparar en absoluto. Muy bien, Oye, Zaira. podemos ¿De dónde facer unha estás? cousa? Pode Alicante. De Alicante. Pode facelo Aitana. Pero trae unha camiseta Sería mo Celta precioso. que seguro que chufai. De seguro que chufai. que cheguei. É pola saya que non Parece pode. fácil, Es que pero... é todo pola falda, sabes? Si en realidad si levase un leggings, Zaira, vamos. dixéchete a túa familia en Alicante que te iban a ver, que ibas a salir. Sí, Pues mándalle un saludo rápido. ¡Hola! Un aplauso para Zaira. Muy bien, vais a sentar con tus colegas. Bueno, qué fantástico, ¿eh? Gustou, Oye, xa o muy que? bien, Estuvo muy ben. bien. Muy bien. Moi ben. Fuerte Para que aplauso sodes para- vos está bastante ben. Outro éxito de todo mal, gracias. Mal. Rocío, ¿dónde está Rocío? Rocío. Rocío, representante Ahí de Recanto temos. de Lugo. Maravilla, vamos a recobrar E la hoxe de compostura. blanco, que raro, ti que es moito de negro. ¿Qué tal, Rocío? Oxe, dixen hai que cambiar un pouco. Bueno, pero non mudes a voz, non vai a ser que te voten. Que non cambies a voz tamén, non vai a ser que te No, voten. esperemos que non. Bueno, vamos con Rocío primeiro a ver tamén algo para ela, con todo cariño, e logo escoitámola. Vamos alá.